Máis de 250.000 persoas gozaron do Albariño na súa edición máis internacional. Os días de máis afluencia de visitantes foron o venres e o sábado. Púdose constatar o gran número dende o primeiro día, desde a propia inauguración. Os atos do mércores, o pregón, a inauguración das casetas e as actividades programadas para o longo dese día recibiron unha gran cantidade de asistentes. Os concertos de Fefiñáns acolleron durante todos os días un gran público de diferentes idades, polo que se pode dicir que os concertos que foron un éxito, ao igual que as verbenas na Praza do Concello e tamén en todas as plazas de Cambados nas que houbo actuacións musicais. A festa pechou unha edición histórica na que se venderon 36.000 copas, 1.000 máis que no ano pasado. Os datos ofrecidos polo Concello son de récord. Na oficina de turismo repartíronse 5.000 pulseiras promocionais de Cambados e 2.000 folletos. No Punto Morado esgotouse todo o material divulgativo. A deste ano foi unha edición tranquila do Albariño. No PAC da localidade atendéronse o venres a 157 persoas e o sábado a 134. Non houbo ningún accidente de tráfico e tampouco graves incidentes. Únicamente cabe citar 3 casos de escasa relevancia. Alertouse sobre unha persona que verquiu unha sustancia, como sabedes, nunha bebida. A propia rapaza que constatou este feito foi a que dou o aviso, incluso, antes de que pasase ningunha cousa, e tamén hubo un aviso de unha agresión a unha muller, a unha rapaza tamén, que lle provocou a fractura dunha peza dental. Un exhibicionista, unha persoa de avanzada idade que estaba sen roupa, pero creemos que dentro do malo estes 3 percances non son precisamente tampouco nin destacables. Na edición deste ano da Festa do Albariño produciuse un incremento do gasto acadando os 395.000 euros. A metade dese montante son ingresos procedentes de patrocinios e subvencións, este ano máis elevadas ao ser unha festa de interese turístico internacional. Dende o Concello salientan o retorno que este investimento ten para a economía local e poñen un exemplo do volume de cartos que se moveu na localidade durante os días da festa. Para dar un volumen tamén do que o que sería a resposta, non, e o feedback, non, que trae isto para a propia localidade, para o Concello de Cambados, dicir que unha soa entidade bancaria, unha soa de todas as que hai en Cambados, pois viu como dos seus caixeiros automáticos foron extraídos 300.000 euros. Esos davos podes dar unha imaxe da cantidad de cartos que se gastan en Cambados durante eses días de festa, durante o fin de semana, cando nunha sola entidade bancaria pois extrae tanta cantidade, non? No Concello aseguran estar satisfeitos pola xestión deste ano da festa, din tomar nota de posibles melloras de cara ao ano que ven, unha delas, por exemplo, ampliar de novo o dispositivo de limpeza. Está claro que esta gran afluencia de visitantes provocará que o ano que ven haberá que volver a reforzar precisamente ese número de papeleiras e de contenedores, porque estamos vendo que ano a ano a afluencia está sendo incluso maior, e estamos pensando en levar a cabo tamén unha campaña para a recollida de lixo e da necesidade de depositar botellas, copas e plásticos nos propios contenedores para conquerir un Cambados máis limpo, transitable e evitando tamén deste xeito accidentes producidos por cortes. Con todo, salientan que o dispositivo de limpeza deste ano funcionou á perfección. No operativo mobilizáronse 50 persoas, 3 motobombas de baldeo, 3 barredoras mecánicas e tamén sopladores. En total, recolleronse 90 toneladas de lixo, parte del procedente do mar, grazas a unha barreira anticontaminación instalada no borde marítimo da vila. Recepción no Concello de Cambados as adegas gañadoras da 31ª cata concurso Rías Baixas. O acto serve de recoñecemento aos gañadores nun formato moito máis íntimo e recollido que os celebrados na xornada do domingo. Para a alcaldesa da localidade, este é un bo xeito de poñer en valor o traballo das adegas premiadas nesta edición. Pensamos que está ben facer aquí un acto un pouco máis íntimo, onde se lle dé este recoñecemento ás 3 adegas participantes e así se ensalce as 3 adegas gañadoras e así se ensalce tamén este merecidísimo premio. As 3 adegas recibiron un obsequio institucional por parte do Concello de Cambados. Fixemos de entrega desa folla de prata, dese pin da folla de prata como sinal institucional daqui do Concello de Cambados. Desta volta o primeiro premio foi para a adega Señorío de Rubiós da subzona do Condado do Tea. En total, a adega suma 3 primeiros premios e un terceiro. Nesta ocasión, primeiro premio en Cambados que coincide no tempo co Acio de Ouro nas catas de viños de Galicia. Bueno, la sensación es muy buena, aparte es, con reconocimiento a un trabajo que empieza en la viña, a los equipos de trabajo de una bodega
y bueno, la verdad es que yo lo que noto ahora mismo en el ambiente que hay alrededor de la bodega, tanto de todos los viticultores que nos aportan uva, que tenemos más de 150 muy pequeñitos socios, pues y el personal de la bodega está satisfecho. Pero bueno, los premios tienen que valerte de alegría ese día, y ahora mismo esta semana lo que tienes es que salir otra vez a Viña e intentar mejorar lo que has hecho. O sea, hoy yo creo que en nuestra DO no vale con hacer un vino muy bueno, tenemos que todos buscar la excelencia, esa es la verdad. O segundo e o terceiro premio quedaron na subzona 2 alnés. A prata foi para a cambadesa Lagar de Costa. Ademais deste segundo premio, a adega suma xa 2 terceiros e 2 primeiros. O recoñecemento é para nós moi grande, sabes? Porque aparte no teu pobo, onde ti naciches e viches a festa desde pequeniño, e subir ali arriba, pois créache pois unha felicidade e ver que estás facendo ben as cousas, non? Aunque todos os viños pois teñen unha calidade moi grande, a veces pois tamén te fai sentir que tes un bo produto, non? Ou que a xente nunha cata cegas pois te escolle no medio de moitas bodegas. E o bronce foi para Castel de Fornos de Bodegas Chaves, e o primeiro recoñecemento do Albariño para esta adega ribadumiense. O seu responsable agarda que a proxección dos seus caldos aumente grazas a este galardón. O tema da cata dos viños de Cambados pois ten unha dimensión importante. Outros terán xa sabido como onde chega este tema. Imagínome que para promoción regional ten que ter unha importancia relevante. E, bueno, pois, eu como me estreno, pois, non sei, eu teño tido outros premios internacionales en outras latitudes. E, bueno, isto para mí é unha cousa nova que veremos a ver. Dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas aproveitaron a ocasión para felicitar os gañadores. Tamén celebran a boa acollida de público rexistrada nesta edición do túnel do Albariño instalado no Salón José Peña. El túnel del vino es una iniciativa estupenda porque permite que la gente que viene a Cambados y que quiere conocer de verdad los productos que se están haciendo, allí tiene tiempo, tiene información, tiene muchos vinos a su disposición y tiene la capacidad de hacer un análisis profundo de nuestra producción. Na Denominación de Orixe entenden que nas vindeiras edicións do Albariño compre seguir impulsando a iniciativa do túnel do viño, consolidada xa como unha opción máis tranquila e calzada para os amantes dos viños de Rías Baixas. O sábado da festa do Albariño, a Confraría de Enólogos do Viño Alentejo sumouse á lista de entidades irmandadas co capítulo serenísimo do Albariño. Celebrouse no patio de armas do Pazo de Fefiñáns, cun acto sinxelo pero simbólico. Y se va a hacer una ceremonia que, aunque es muy sencilla, no por eso va a ser menos digna que si fuera mucho más elaborada. Consiste solamente en coger una botella de vino Albariño y una botella de vino de Alentejo. Las dos son blancas. Después tendremos la ocasión que también Aragunde nos va también a comentar, Susana, el vino de Alentejo y vinos de Albariño, cuando se vayan a catar. Pero aquí vamos a hacer una mezcla de los dos botellas de vino en un mismo decantador. Se van a hermanar los vinos y una vez hermanados ese vino volverá a cada botella una porción de ese vino que se cerrará y se lacrará para que queden en depósito de cada cofradía. Mezcla que no se va a catar ni a degustar, pero será un vino ya hermanado que quedará pues en los museos de las cofradías. O representante da Confraría Portuguesa explicou que o Alentejo é a rexión máis grande de Portugal, ademais de ser a maior produtora de viño de todo o país luso. Agradeceu o convite do capítulo serenísimo, que cualificou como un paso adiante na súa internacionalización. E, portanto, para nós é um grande prazer estar aqui hoje, também dar a conhecer o vinho. Nós trazemos vinho branco e vinho tinto para poderem experimentar agora ao longo, enfim, com essas maravilhas que já estão aí, que já se vêem nas mesas e não só. E, portanto, penso que era fundamentalmente isto que ia fazer, era agradecer-vos este convite, que para nós é importante, também corresponde a uma internacionalização da Confraria dos Enófilos do Alentejo. No acto, o capítulo serenísimo irmandouse tamén coa Confraría de Sabores de Águeda, unha entidade tamén portuguesa que ten como obxectivo promocionar os doces da súa zona. O nosso propósito como confraria é promover os produtos da nossa cidade e não só, como defesa maior está na nossa doçaria o pastel de Águeda, que depois poderão provar. Temos diversos
O carácter promocional deste acto e das accións do capítulo Serenísimo tamén foi o que destacou o presidente do Consello Regulador. Juan Gil agradeceu a entidade o traballo realizado a prol do albariño e do sector vitivinícola das Rías Baixas nos seus 50 anos de historia. La misión que tiene encomendada el Consejo Regulador, dos misiones fundamentales. Una, como es lógico, es la garantía del origen y del control del vino, de los vinos amparados, y en segundo lugar la promoción. Y desde este punto de vista tenemos que agradecer muchísimo al capítulo Serenísimo del Albariño de Cambados por sus esfuerzos, un grupo de personas que sin más objetivo o sin más motivo que el amor al arte, me imagino que sí, pero sobre todo al vino, al albariño y a Galicia, llevan 50 años esforzándose personalmente para que todo esto sea posible. Para nosotros es un fantástico acto promocional este hermanamiento que estamos haciendo, donde además con esta fusión de vinos que hemos hecho todavía tendremos máis carácter internacional. O acto de irmandamento tivo un broche de ouro de excepción. Os asistentes gozaron dun show cooking da man do chef Camades de Allo da Porta, que elaborou un menú con produtos da contorna. A continuación celebrouse unha cata comentada polo sumiller Camades José Luis Aragunde, todo acompañado da música do gaiteiro Óscar Ibáñez, un luxo para todos os sentidos.